Coas SB patrocina este espacio. Bo día, benvidos un día máis a unha entrevista de Atlántico TV. Está con hoxe con nós Xavier Lavandeira, benvido. Gracias. Xavier Lavandeira é catedrático de Economía da Universidade de Vigo e membro do Comité de Persoas Expertas para a elaboración do libro branco sobre a reforma tributaria que se presentou hai pouquiño. Como foi esta experiencia de traballar con outras 20 persoas neste libro? Fomos un pouco menos de 20, non? Eu creo que éramos 17 ou así. Bueno, non é, digamos que é desafiante, por así decirlo, non? Porque, claro, o que se pretendía con este libro era tú estás escribindo pois un documento o máis consensuado posible, non? É certo que ti podes despois ter xente que fai os seus votos particulares, que se chama, non? Porque, pois, esta parte non estou de acordo, eu creo que debería ser así, e tentouse pois, evitar na medida do posible iso. E ás veces, claro, isto é complicado cando estás tratando temas de tanta relevancia como os que tratábamos, non? Neste comité de expertos, onde había temas de patrimonio, temas de sociedades, temas de medio ambiente, en fin, cuestións xerais da reforma do sistema fiscal español. Pero, en xeral, bueno, foi un proceso, bueno, longo, levounos un ano, interesante, tamén polo medio da pandemia, prácticamente casi todo foi virtual. E ao final eu creo que se completou, bueno, pues dunha maneira bastante razoable e sin votos particulares, é dicir, por consensos. Antes de meternos de cheo na túa experiencia, que é o capítulo medioambiental, un pequeno apunte sobre, pois, últimamente se ten feito moitas críticas ao sistema fiscal de España, desde se ten unha carga elevada ou non. Como ves ese sistema? Bueno, España é un país que ten unha fiscalidade, bueno, pues, en algúns aspectos, pues, efectivamente armonizada, donde pois, os niveis, no caso medioambiental en particular, pues, estamos bastante por debaixo da media europea, ¿no? Entón, pois, aquí, lóxicamente, pois, son os políticos os que teñen que tomar estas decisións, e os políticos en nome dos seus votantes, da sociedade española, non? É dicir, que este comité de expertos non entra a valorar se hai que subir ou baixar impostos, non? Está falando, pois, digamos que esas son decisións dos decisores políticos, non? Home, hai cousas efectivamente que se ven, non? Ti, cando comparas a fiscalidade ambiental, disto falaremos despois, pois ves claramente que en España, a pesar de que di algunhas persoas estes días, pois que temos unha fiscalidade por baixo, non? Simplemente temos que ir a Portugal para ver o que se paga por un litro de gasolina e a diferencia da fiscalidade, non? Todos estes céntimos, non? Pero eu creo que a filosofía do libro branco era máis ben unha reflexión para poñerlle aos políticos e a sociedade española pois, unha serie de asuntos en riba da mesa e terán que ser eles, en función desa reflexión, os que tomen decisións, non nos. Pois justamente quería preguntarche en que situación está ahora mesmo España no tema da fiscalidade medioambiental, da economía verde. Bueno, España, digamos que ten unha serie de compromisos. A ver, tamén quero que quede claro que eu, efectivamente, pues, traballei bastante neste ámbito, como calquera que coñeza o meu traballo pode imaginar, porque aí, pues, máis ou menos íbamos os que, en función das nosas especialidades, traballando máis nunha área ou noutra, non? Pero o libro branco é de todos, é dicir, eu non son o autor da parte ambiental e hai outro, non, é dicir, un libro, como que dicía antes, un libro consensuado, que hai cousas que, bueno, que mellor algúns queríamos e non aparecen, e outras que non queríamos e aparecen, non? E, pois, diso se trata un pouco tamén do proceso. Non é un libro persoal ou un conxunto de capítulos persoais que se integran aí, non, nin moito menos. Dito iso, como é a fiscalidade ambiental española? Bueno, pois eu creo que España ten unha serie de compromisos bastante importantes e ten, pois, digamos que un salto importante entre a situación actual e o que marcan eses compromisos. Moitos deles para dentro de 8 anos, non? É certo que agora estamos nunha situación completamente anómala, excepcional, extraordinaria, moi alarmante, que afecta moitas destas cousas, non? Temas ambientais, enerxéticos e demais, pero non esquezamos de que temos unha serie de compromisos de medio prazo e de non tan medio prazo que temos que cumprir. Entón, cando se normaliza a situación, eu creo que será o momento de que eses decisores políticos tomen decisións, non? O que dicíamos antes, non llevamos a decir a un decisor político
suba este imposto, baixe este outro, pero sí lle damos unha serie de reflexións para o cumprimento deses obxectivos ambientais que en moitos casos están bastante lonxe da situación actual. E concretamente, que deberes ten España na economía verde? Bueno, España, digamos que a ver, nos o traballo organizámoslo como en 4 áreas, ¿no? A electrificación, área do transporte, fundamentalmente, tema de residuos, economía circular e auga. E, sobre todo, eu diría que o punto clave é o transporte. Eu creo que ese é o sector máis preocupante, onde xurden moitísimos dos problemas ambientais e onde imos ter moitas dificultades para conseguir obxectivos, ¿no? E en certa medida porque temos unha fiscalidade relativamente baixa en termos comparativos, non solamente de carburantes, que é o caso, como dicía antes, senón tamén pois, de compra de vehículos, de impostos de circulación, de pago por vías. É dicir, cando ti comparas todo o que se paga en España por estas cousas co que se paga nos países europeos, estamos moi por debaixo. E iso simplemente, bueno, haberá xente que estará agora pensando, bueno, es que está dicindo este home, ¿no? Con todo o que pagamos, pero eu que lles animaría sería que fosen o libro branco e vesen os datos, ¿no? Que aí presentamos comparativos, ¿no? Estamos moi mal. E a vez, este é un sector que xera moitos problemas de contaminación local, de mortalidade nas cidades, ou de enfermidades nas cidades. Vigo, pois non é unha excepción, nem moito menos, é unha cidade que ten bastantes problemas de calidade ambiental, pero despois Madrid, Barcelona, pues, aí estamos tendo gravísimos problemas, ¿no? O sector de transporte é o principal contribuinte ás emisións de gases de efecto invernadero que causan o cambio climático, e o principal sector xa que emite en España desde hai uns anos, e está incluso, en algúns casos, evoluindo mal, crecendo dun ano a outro, ¿no? E date conta que este sector vai ter que facer unha reducción moi grande a 8 anos vista, en 2030 xa, non? Entón, eu creo que aí moitas das nosas propostas concéntranse aí. No ámbito da electrificación, pois o que dicimos é que, bueno, é favorable a transición, a electrificación, e temos que tentar pois, reducir barreiras, non? Quitando impostos que non teñen moito sentido, pero o sector eléctrico, por suposto, ten que contribuir cando é necesario. Pois, por exemplo, dous exemplos que serán bastante obvios para moita xente aquí. A hidroeléctrica. Pois a hidroeléctrica tamén ten os seus custos ambientais, iso ten que compensarse de alguma maneira e ten que incorporarse. Unha zona como a galega, que ten tanto impacto deste tipo, pois isto é importante, non? Nuclear, por exemplo, a enerxía nuclear é unha enerxía que, bueno, pode ser barata na operación diaria, pero está xerando un montón de residuos, un montón de problemas que temos que tentar tamén abordar, porque non sabemos moi ben cal vai ser o custo, pois, por exemplo, de xestionar todos esos residuos nucleares que se van acumulando, non? Eso ten que incorporarse tamén no custo que pague o sector eléctrico por esa xeración, non? Residuos, pois temos un problema serio. España é un dos piores países tamén neste ámbito a nivel europeo. Reciclamos pouco, mandamos moito a vertedeiro, en fin, temos un problema serio e estamos lonxe tamén de obxectivos. E aí hai que actuar, non? E nos propoñemos actuar tamén, pois, desincentivando, pois a produción de residuos nos fogares, nas empresas, fomentando a reciclaxe. Despois hai outro problema serio que é o da auga, que realmente é un problema importante, porque España, non tanto a nivel de fogares, que non consumimos demasiada auga per cápita, pero sí temos un problema por exemplo, no sector agrícola, cando vemos o consumo per cápita español que incorpora os usos agrícolas, é dos máis grandes da Europa, non? Entón, aí temos un problema que tamén hai que abordar, non? Poñer ben o prezo da auga, non? Que non sexa prácticamente como decir, bueno, eu uso auga e da igual, non? Por qué? Pois porque hai moita escaseza de auga, non tanto mellor aquí, pero en outras zonas, e ademais o cambio climático, o que nos din os modelos é que España se vai convertir nun país moito máis árido. Bueno, esas son un pouco as propostas, basicamente, neses catro grandes ámbitos. No campo da economía verde hai un debate de que se mellor os impostos que desincentivan a emisión de gases ou os vertedeiros ou tal,
ou as boas bonificacións ás enerxías verdes. Como te sitúas nese debate? Bueno, eu creo que o propio libro branco, claro, un libro branco sobre a reforma fiscal, entón moi centrado na fiscalidade, non? Pero eu creo que prestamos moita atención á inserción da fiscalidade dentro do conxunto de políticas ambientais, non? Entón non dicimos, aquí ten que ser todo fiscalidade, ni moito menos, non? A fiscalidade ten que convivir con regulacións, ten que convivir con sistemas de promoción de renovables, subvencións, en fin, ten que convivir con moitas cousas. Eu diría que non podemos dicir sempre mellor unha cousa ou outra, o mellor unha combinación. O que sí que teñen de vos impostos é que son instrumentos que nos permiten conseguir os recursos, a reducción de emisións a mínimo custo. Isto é moi importante, porque funciona un pouco como os prezos das cousas, sabes? A xente vai adaptándose e entón consigue os cambios de comportamento, de investimentos, consiguen levar a economía na boa senda a mínimo custo. Isto é unha ventaxa que teñen, non? Pero desde logo non son a única solución. Bueno, xa para terminar, un tema un pouco así de actualidade, é o sistema de fixación de precios da enerxía. Así, como funciona así, ese sistema para que entenda así a xente que está preocupada polo prezo da enerxía? Vamos a ver, nós temos diversos tipos de enerxía, non? Por un lado temos a electricidade, por outro lado temos combustibles fósiles, non? Fundamentalmente. Temos, pois, calquera familia que nos estea escoitando agora, pois, realmente usa de todo, non? Usa, pois, o mellor, gasolina ou diésel para o seu vehículo, usa na casa, pois, electricidade e usa, o mellor, algúns gas natural para calefacción ou para a cociña, non? Bueno, cada cousa destas ten unha fiscalidade, bueno, pues, un pouco distinta, non? E un sistema de fixación de precios tamén un pouco distinto. En xeral, esta fiscalidade está armonizada a nivel europeo. Temos unha fiscalidade enerxética armonizada. Que quere dicir que temos os mesmos tipos de impostos aquí que en Franza, ou que en Portugal, ou que en Alemanha, non? O que ocorre é que despois os niveis son distintos, non? Hai un mínimo e despois os niveis poden ser máis altos dese mínimo, non? En España, xeralmente, está, sobre todo en carburantes, moi no mínimo, non? Eso explica o que dicía antes, non? Que vayamos a Portugal e que paguemos prácticamente 20 céntimos máis por litro de diésel ou de gasolina, non? É moito diñeiro. Isto pasa con Franza, con Alemanha, con Italia. Casi todos os países os que vamos, do noso entorno, pagan moito máis gasolina e diésel por isto, non? Entón, como se establece o prezo destes bens? Pois ti tes un prezo que basicamente é do petróleo ou do gas ruso ou de onde veña. Ese prezo fluctúa nos mercados internacionais e é unha parte importante do prezo. E despois sobre el hai unha serie de impostos ou de custos de xestión deses bens que, bueno, é un pouco o que están dentro desa discusión que tivemos hoxe, non? O caso da electricidade é distinta, non? Porque a electricidade o que fai ten distintas tecnoloxías, non? Ten, pois, eólica, solar, que prácticamente non teñen custos, nuclear, que tamén ten poucos custos operativos, unha vez que está construída a central nuclear, e despois ten algunhas centrais que si teñen custos, non? E en particular son as centrais que pechan, son as últimas que entran a producir en normal, verdade? Dicir, queremos tirar das centrais que menos custes teñen primeiro, que son, pois eso, hidráulica, imagínate, todas estas, non? Entón vamos cubrindo a demanda con todas estas e ao final, cando non nos chegan, tiramos doutras que son as que marcan prezo. Isto é o que sucede habitualmente en calquera mercado, non? As últimas unidades son as que suelen marcar precio. Que ocorre? Que isto está sendo moi contaminado últimamente por dous fenómenos. Esa central, que son as que marcan prezo xeralmente, cando hai moita demanda, son as que chamamos de ciclo combinado, que usan gas natural, fundamentalmente, pois, para producir electricidade. Son, bueno, centrais relativamente limpas, por exemplo, con respecto ás de carbón, que tiñamos aquí en Galiza, pois algunha, non? As Pontes, Meirama, que xa están prácticamente, ahora están volvendo un pouco pola crise enerxética, pero estaban prácticamente en proceso de peche. Entón, estas centrais de gas natural teñen que pagar, por un lado, o gas natural, cando se encarece muitísimo, como está pasando desde hai meses, leva a que o prezo da electricidade que elas ofertan sexa máis alto, e, por tanto, todo o prezo sexa máis alto para os consumidores, e hai un segundo efecto que é o do mercado de comercio de emisións de CO2. Teñen que tamén
pagar un prezo por emitir CO2, porque emiten CO2. A combinación destas cousas o que fai é que eses prezos da electricidade estean moi elevados. Que está facendo o goberno? Que está tentando o goberno? Pois, por así decirlo, poñer un límite ao prezo do gas usado para a produción de electricidade. E, bueno, eu creo que isto vai levar a unha baixada importante nas próximas semanas do precio da electricidade que pagamos empresas e consumidores en España, ¿no? Bueno, pues moitas grazas pola explicación, por vir aquí, todo un placer, e nos vemos na seguinte entrevista de Atlántico TV.